Entre distintas concellerías organizamos eventos ao longo de todo o ano. Son Silvia Carballo, concelleira de Promoción Económica e Turismo, e nesta ocasión veño a falarvos do que son as xornadas de saltación do polvo. O primeiro se van a celebrar durante todo o mes de maio. O que imos facer é promocionar os propios platos da hostelería local. Temos a grandísima sorte de que o polvo é un produto que temos que congelar previamente, o cal nos permite poder cociñalo e degustalo ao longo de todo o ano. Nos encanta ser unha vila turística, pero entendemos que moitas veces isto pode ocasionar problemas á cidadanía. Consideramos que temos moitísima sorte cos pratos que temos nesta hostelería e desde o Concello vamos a dar un pulo. Por unha banda, promocionando os seus pratos e por outra, pois con diversas actividades. Pode participar toda a hostelería local que neste momento teñan pratos na súa carta ou ben quen quera pois promocionar un prato novo, facer un prato, animarse que bo, conseguimos que locales que normalmente non traballan con ese produto si o fagan. Temos unha serie de actividades, quizás unha das máis importantes son as visitas guiadas que nos permiten coñecer toda a historia da pesca do polvo en Bueu. Ademais diso, teremos unha exposición na Sala Malaya Domínguez Búa con fotos históricas sobre a pesca e a recollida do polvo, grazas a varias persoas que nos donaron a súa colección persoal, como a Asociación de Santos Reis, Arturo Cidrás e máis persoas. Con iso, pois convidamos que a cidadanía se acerque e poda así mirar o que significa o polvo para Bueu. Para ter máis información, como sempre, temos a nosa página web www.concellodebueu.gal ou nosas redes sociais.